ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Malas compañías. ¡Bótama! ¡Bótama! Ai. A min, xa collo. Ai. Non hai dereito. Si, beiba! Moi ben, Maia! Se non fixen mal a conta, ganamos por 421-0. Non hai dereito. Eu non quero estar sempre no equipo de Max. É un paquete. De paquete nada, pero os teus pases son... Son o qué? Hola, Beatriz. Vai todo ben? Non, estou aburrida. Non teño nada que facer. E apeteceche xogar á semente connosco? A semente? E non teredes outra cousa coa que pasar o tempo? Agradezo, cho, Max, pero xa vou grandiña para eses xogos. Oh, Vaya pola alma, a semente. Desde logo, que criaturiñas. Desculpe. A culpa foi miña. Ando algo aloulado porque hai un cacho berrou comigo o xefe. Ai, sí. E por qué? Di que estou sempre nas patacas e que non lle fago caso cando me fala. E, por certo, ti que fas aquí soa? Estou pasando o tempo. Abúrrome porque aos demais insectos gustanlle os xogos de nenos, como a semente. A semente? Que criaturas. Seiche uns xogos moito máis divertidos, os melloriños do mundo mundial. De verdade? Ti agora non te movas. Perfecto. Que? Xogamos entón a arañeira reboteira? Xogamos? Pois veña logo. Raio, pero a que ven este balbordo? Deixádevos vir, tunantes, túzaros. Ai, o día que vos pilla, vedes vos acordar de min. Chimpo na cachola! Pim, pam. Doz, hoxe paseino de maravilla. Por fin encontrei un insecto que me comprende. Ai, sí, pois dixeraslle de vir connosco. Referíame a ti, Parviño. E se te metes na miña cuadrilla? Así podémolo pasar de maravilla todos os días. Podemos xogar á panda, a pillar paxaros e escarabellos. Contigo, Doz, iría mesmo ata a fin da pradería. Para que? O niño das avespas non che está tan lonxe, ben que lle preguntamos ao xefe. Maya! O que? Maya! Max, e ti destas horas? É que non dou dormido, teño pena por Beatriz. Que tes pena, por que? Fun onde aos xirasoles, que é onde vive ela, para lle pedir desculpas, pero ali non estaba. Desapareceu. Non sei, se queres vou ata ali e buscoa. Graciñas, Maya. Eu seguirei buscando tamén. Vaya. Unha volvoreta coas avespas, nunca tal vin. Beatriz quere formar parte do grupo, xefe. Xa vai aburrida dos bichocos da pradería.
Entón vas aburrida dos bichocos, Queres unha vida máis entretida. Pero non te me vas meter na cuadrilla como quen se mete nun coro de música. Primeiro de todo vas ter que demostrar lealdade. Estou preparada, pódeme poñer a proba. Vale, a proba vai ser esta mesma. Tes que lle roubar o cetro á raíña da colmea das 1000 flores e traermo para aquí. O que? Roubarlle o cetro á raíña? Sí, pero tranquila. Despois volveslle sen que te pillen e non pasou nada. Se cumpres, entras de cabeza na cuadrilla AAA. A cuadrilla AAA? Avespas arrogantes arrepiantes. Pois veña, acepto o desafío. Aí está. Viña do niño das avespas. Ai, corre, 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 corre! Pero esta o que está facendo? Oi, che, para acceder á colmea pola entrada. Por aquí non se pode. Xa sei, Freddy, pero meteuse un insecto de fora na colmea sen que te deras conta. Son Lanzarote, non, Freddy? E non vou caer nas túas trolas, trafulqueira. Contra. Faime caso, que che entraron na colmea. Era boa, Andrómenas. As sentinelas da raíña somos che xente lista e non nos escapa unha. Está detrás de ti. Claro, viro as costas e ti entras. Que parvo. Non ves que nos levou o cetro real? O que? Despertade, maxestade. Logo xa é hora de erguerse. O vosso cetro. A desaparición do meu cetro é unha calamidade. Falamos do emblema da colmea desde o reinado de Xaquelina I, 853 xeracións atrás. Maxestade, propoño convocármolo exército para peitear a zona, encontrar o culpable e metelo preso. Maia, serías capaz de facer unha descripción do ladrón? É que non o vin moi ben. Había moi pouca luz desa hora. Que rabia! Pero teño unha pista. Maxestade, confiade en min. Non convoquei o exército e deixádeme buscar a min o cetro. De acordo. Misión cumprida, xefe. Oh! En fin, benvida á cuadrilla AAA. Que orgullo máis grande! Agora podemos botalo dianteiro xogando xuntiños. Sí, agora somos 3 máis 1, que fan 5. E 5 é a metade de 12. E 12 é como 21, e 21 fan un rexemento. Grazas, rapaces. Agora xa formo parte da cuadrilla. Xefe, devólveme o cetro, é para yo levar á raíña antes do amencer. Pois non, é que cambiei de idea. O que? Devolvereillo cando me entregue todo o mel que ten guardado na despensa da colmea. Pero, que mentireiro. Dígoche máis, mentres a raíña non me entrego mel, non che deixo formar parte da cuadrilla AAA. Dame para aquí o cetro, Beatriz. Eu xa non o teño, colleumo o ferrete. Como? Prometérame que yo podía devolver á raíña. Coitada, enganoute como quixo. Non se lle pode facer caso a ferrete. Que vai ser agora de min? Non chores, anda, non pasou nada.
E se me levan presa, que fago? Non te preocupes, vou ver se atopo unha solución. Max, andas aí? Max! Maia, non me digas que... Beatriz! Max! Max, tesme que botar unha man. Max, axúdasme ou non? Max! Que? Que che estou pedindo que me botes unha man. É por aquí. Pola dereita chegas ata a colmea e pola esquerda imos dar dereitiños ao niño das avespas. Estupendo. Así chegamos de seguida. Vamos por aí. Oi, hola, Beatriz. É logo que faz ti por aquí? Maia! E tamén estás ti. Que cousa rara. Non, o que pasa é que estás soñando. Ai, sí, eu pensei que estabas perto. Xa, pero non ves que tes aí a Ai, Max? hola, Max. Non che parece raro demais? Tes razón. Unha miñoca nun niño de avespas. Ten que ser un soño, seguro. É un soño moi chulo, non teño gana de despertar. Pois se non queres despertar, tes que quedar aí caladiño sen dar unha fala. Parabéns, Maia. Grazas a ti o emblema da colmea volveu cabo da súa dona. Dime, como fixeches para recuperar o cetro? Que non levou? Iso agora xa non importa. O que importa é que non nos lo van roubar máis. Que non levou no guiada por unhas malas compañías. Oh! Pero que? Isto é un soño. Sí, xustiño, é un soño precioso, xefe.